Ola, cascarilleiros. En primeiro lugar, quero agradecervos a acollida que está tendo esta serie. Espero que de aquí ao final sexamos quen de manter o ritmo e non defraudarvos. Hoxe imos darvos outra información pequerrecha sobre a celebración do Día das Letras Galegas. Vimos outro día por que se celebra o 17 de maio e hoxe falaríamos de en que consiste a celebración do Día das Letras Galegas. Comezamos polo que é a parte máis institucional. Nese sentido, a Real Academia Galega, no capítulo 2, artigo 7 da legislación competente, explica que o procedemento é o seguinte, e vou ler literalmente. Na primeira reunión despois do Día das Letras Galegas, o plenario da Real Academia Galega escollerá o persoeiro a quen se lle dedicará esa conmemoración no ano vindeiro. A figura elixida deberá ser autora dunha obra relevante en galego e persoa de calidade cultural e humana que mereza propoñerse como exemplo á sociedade galega de hoxe. En calquera caso deben pasar 10 anos entre a súa morte e a designación para ese día. As propostas, razoadas e asinadas por un mínimo de 3 académicos, deberán incluírse na convocatoria do plenario correspondente. Unha vez que se fai público quen é o persoeiro a que se lle vai dedicar ese ano, pois obviamente hai unha celebración institucional que a Real Academia celebra ou ben na súa sede ou ben en algunha localidade representativa para a figura e tamén hai outros eventos menos oficiais que tratan de adaptarse máis á figura do homenaxeado. Nese sentido, ides a topar páxinas nas que aparecen materiais, especialmente pola parte que nos toca aos mestres, para traballar na escola. É certo que non todas as figuras se prestan para traballar, sobre todo con cativos pequenos, mas sempre hai algunha maneira. É moi socorrido de colorear a caricatura do autor, iso é un clásico dentro das celebracións. E tamén permiten achegarse á figura do xeito que lle preste a cada un. Non todos somos entusiastas da literatura e non todos os personaxes teñen só esa cara. Nese sentido, na celebración deste ano, dedicada a Xela Arias, de quen falaremos algún día nun destes vídeos, a Real Academia está sacando semanalmente uns vídeos sobre a figura desta autora que son moi interesantes. Se vos gusta a poesía, eu recoméndovos a Xela Arias. E despois cada quen ten as súas celebracións personais. Eu procuro todos os anos comprar algún libro ou ben escrito polo autor ou ben sobre o autor. Tedes que buscar cal é a celebración que máis vos guste a cada un de vos.